Lino exiliado. Falle caso a Kevin, que vai ser o futuro un coche eléctrico. Teñen ves que non fan ruido. Os coches teñen que facer ruido, como a Fórmula 1. Eso sí que é bonito. Un coche de Fórmula... Que foi ese ruido? Ven do baño, A ver se foi quedar alguén encerrado. Xa morreu outra vez alguén no baño, Fuco. Pero que non. Deixádeme que vou ver. Aos de sanidade non lle ia facer moito chiste outro morto máis na de foco. E mirade quen era. Pero, Lino, que facías no baño? Nala. Parece que estaba agochándose, pareceme a min. Por que dis iso? Non me agocho de ninguén. A ver, Lino, que che pasa? Cousas miñas. Veña, que aquí estás en confianza, veña. Quero falar diso. Conta o que sexa, Lino. Expulsáronme de Lameiro. Non podo volver. Acúsame de colaborador coa choupana. Tiña que pasar. Lino era víctima da gran rivalidade entre Lameiro e a Choupana. Din que pasou moito tempo aquí e que vos conto cousas de Lameiro. E agora non podes volver? Botaron unha pedrada. Que brutiños son, chico. Nós facemos lo mesmo. Pero facémolo con máis arte limítrofe. Mira, temos que buscarlle un xeito e buscarlle unha solución. Veña, tiramos para adiante. Efectivamente. Hoxe quedas aquí, E mañán saberemos como facemos. Como Fuco? Pode quedar aquí? Por supostísimo. Os inimigos de Lameiro son os meus amigos. Iso sí, Elino, tens que pagar os consumicios, A ver, Fuco, que acaba de deixalos en casa. É que teño que pagalas eu! Unha cousa é a solidaridade, Unha cousa é ser solidario, e outra me distinta ter que poñer eu cartos, carallo. Alá quedou o pobre Lino. Xo era o comezo de todo un conflito diplomático ao máis alto nivel. Kevin, a xente está empezando a esquecer o teu pasado lameirés. E o de Lino non vai axudar. Pensa nesta nena, que lle vas a arruinar a vida. A mí non me metas en ningún lío que non quero problemas. Por eso... Laura é unha exagerada. Seguro que a xente da Choupana ia entendelo mellor que ela. Criaturiña leva así toda a mañá carpindo sin parar. Ainda boa é que viñeron aí xente para traerlle cousas e apoialos. E que lle trouxeron? Que lle trouxeron uns debuxos dun nenos. Ai. Lameiro é o peor. Acabar con Lameiro. Pero algún outro tipo de dibuixo non haberá, iso non yo... Sí que hai, sí. Este, por exemplo, así, unha técnica máis expresionista que pode destruir de Lameiro. Ben, iso non yo se ensine de ser que non lle vai facer ben. Que, trouxeronlle algo máis? Sí, trouxeronlle cartos, sí. Cartos? Que ben, que boa xente, canto corazón. Canto lle trouxeron? 10... 12... 13 céntimos. 13 céntimos. Bueno, pois algo é algo. A verdade é que sí. A ver. A solidariedade non é a mellor característica da xente da Choupana. Estou ben. Pois non parece que estea ben. Onde dormiu? Aí mesmo no chan. Pero como que no chan? Non dixeches que o ias levar para casa? Por suposto. Unha cousa con respecto porque botaran de Lameiro. E outra moi distinta é metelo na casa. Que o tipo tamén é dali, Pois haberá que buscarlle un acomodo, digo eu, que non poderá andar dormindo por aí no chan. Xa está, que veña para a miña casa. Da igual, non pasa nada. Temos que demostrar que somos mellores cos de Lameiro, non é? Pois sí. Entón, podelo levar ti para a túa casa? Sí que podo, sí, claro que podo. E vou no tratar como se fose alguén da miña familia ou mellor aínda. Lino, ti tranquilo. Seguro que con Milucho ia estar mellor que con Fuco. Estou ben. Xa... E cuidarías ben del, non, Milucho? De primeira, que sí, Lino? Estivo toda a noite xunto a min mollándome. Non me quitou a vista de enriba. E logo, iso tamén me facía a miña avoa. Ollaba para min toda a noite. E despertábamos poucos. Sí, iso tamén me facía a miña avoa para dormir mellor. E contoume unha morea de historias terribles de medo. Para dormir ben, iso tamén me facían de cativo. E mira que ben saí. Mira tú el marquesito, Hai que verse. Eu digoche unha cousa, se non lle gusta que vaya de volta para Lameiro, non sei por que temos tanto miramiento, Eu collíao e enviaba de volta a Tao e fora, entendes? Xa, e se lle fan dano, que? Pero que ese xa non é problema noso, Kevin! Nunca xa así, o mellor que había que facer era recorrer a xente de bo corazón. Pero, por desgraza, non atopei a ninguén mellor que Dona Remedios. Lino,
Frega ben por ese lado. Así, dalle con ansia. E móveme logo esas caixas. Ou ben. Pero tenno que poñer a traballar. Aquí non quero vagos. Se quere quedar aquí, a dobrar o lombo. Ademais, así pasa o tempo, que seguro que está o pobre traumatizado. Xa, canto lle paga? Voulle pagar, era boa. Cóbrolle por estar aquí. E menos mal que teño axuda. E que axuda? A do Concello da Choupana hai unha axuda para a xente que se exilia de Lameiro. Ah, xa, pero a axuda é para Lino. Era boa. Cobro a eu por darlle traballo, unha oportunidade e un sitio onde dormir. Pobre Lino. Se non lle gusta isto, que volva para Lameiro. Non podía deixalo así. Tiña que tomar unha determinación. Pero por que te metes? Pero que queres que faga, Laura? Devolvelo ao seu sitio, coa súa xente, ao seu hábitat natural, a Lameiro. Xa, pero é que ali non o queren. Pois aquí tampouco. E ti, Robert, digo eu que estarás a favor, non? É un refuxiado, estou de acordo. Home, claro. Creo. Pero, Robert, non ves que de Lameiro? Esa xente non é como a nós. Esa xente mexa na piscina. Eu tamén. Sí, pero eles desde fora. E comen o churrasco pasadísimo. Eu non como churrasco. Fan ruido todo o día, están todo o día de carallada. Pois como na Choupana. Son os nosos costumes, Robert. As nosas tradicións ancestrais. Non nos levamos ben cos de Lameiro, a lo menos fai 15 anos. As tradicións ancestrais entre Lameiro e a Choupana. Ah, das tradicións ancestrais estou a favor. Estou en contra de Lameiro. Ben falado, filla. Kevin, estás creando un antecedente peligroso. Isto pode ter efecto chamada. Pero Laura, pero eres un pouco exagerada, non? Que queres? Que se nos encha a casa de xente que escapa de Lameiro? Non ves que ali non paga nin Cristo? Que o metan na casa do Concello, que interveña a ONU. Para un momentiño. Imos ver unha cousa. Mira, que che parece se pasa esta noite aquí na casa? Está ben, pero que non saia a darte esa, eh? Vale, vamos a dar desa. Querido Lameiro, querido Lameiro, querido Lameiro. Leva toda a noite así, Kevin. Mañán pola mañán non o quero ver na casa. Querido Lameiro, querido Lameiro, querido Lameiro. A situación empeoraba por momentos. Tiño unha idea, e como xa ia ben, este asunto queda solucionado. A cousa é que temos que expulsar a Lino. E por que o queres expulsar? Home, pois pa que en Lameiro pensan que aquí o odiamos. Mira, expulsámoslo. E nada máis expulsalo empezamos a contar que, pois, que Lino chegara aquí a Choupana, pois empezaba a queimar casas, mataba ovellas, pegaba a xente, todo canta tropelía se nos ocorra. Entón, en Lameiro van pensar que aquí o odiamos. Ah, como se fose unha especie de espía dobre. O qué? Pois que pasaba moito no século XX, fai 300 anos, en plan, como que había espías que espiaban por todos lados. algo de eso, algo. Claro. Que sea con tal de que volva para Lameiro. Funcionou. Tivo a súa complicación. Mandamos emisarios e houbo reunións na zona desmilitarizada entre Lameiro e a Choupana. En Lameiro soltaron a 3 da Choupana que tiñan retidos. E Lino veuse arriba. ¡Ja! Recibirme como un heroe. Declararon 3 días festivos. O verbena do de Palenque. Sí, señor. E non sei como fan que sempre cae no medio da Choupana. Nunca vin tanta alegría desde que houve inundación na Choupana e perdestes todo. Pareceme xusto, Tamén nos celebramos cando dos incendios de Lameiro e todo, A ver, din que van poñerlle o meu nome a unha rotonda. Teño que marchar. Volvo a Lameiro e voulle dicir que fixen pintadas nos centros de vellos e que peguei aos nenos. Aí o tes, un tipo emprendedor, Lino! Un home feito a si mesmo, coño! Ai, un home inteiro, un auténtico servidor público. Sinto como un rebulir por aquí dentro que me sube por aquí, me baixa tamén por aquí. E non serán gases, Milucho. Pois así rematou o exilio de Lino. Agora non hai quen o ature. Era visto.